Moitas gracias, compañeiros e compañeiras, moitas gracias a Margarita, Antón, e ademais membro da asociación por terme invitado hoxe a esta xornada tan interesante. Moitas gracias aos meus antecesores aquí no micrófono pola calidade dos discursos. Se me permitides, a min xa despois de, todos os que estamos aquí presentes sabemos por que estamos e para que a importancia deste tipo de actos, non? A min, se me permitides agora, me gustaría ir un pouquiño ao particular, a facer un recordo particular. Hoxe viñen acompañado de miña nai e de meu tío, estamos aquí, meu bisabuelo materno está xunto a esas outras 20 persoas aí en esa fosa, en este cementerio. Abelino Fuentes García, despois de levar unha vida un pouco curiosa, creo eu, acabou, pois, da forma máis tráxica e, prematuramente. Foi un home que en 1917 emigrou aos Estados Unidos, a cidade de Nova York. Estuvo traballando de carpinteiro durante toda esa época. Tuvo que retornar 2 anos despois porque habían falecido os seus fillos, estaba a súa dona e os seus fillos na illa, e ele en Estados Unidos, para concebir a miña avoa e volver aos Estados Unidos el solo, non? El é un irmán. Coa dificultade de ter a familia durante tantos anos a tantos kilómetros, non? Botou toda a década dos anos 20, dos dificultosos anos 20 do século pasado na cidade de Nova York, o que eso implica, creo que foi a época máis difícil desa zona do mundo, non? Entonces, despois do crack do 29, como outros moitos, retornaron ao seu país. E, dedicouse, pois, máis que nada a traballar, era mariñeiro, fundou o Pósito de Pescadores na Illa de Arousa no seu día, e, se dedicou a esas labores de labores do mar, e tamén empezou, unha vez retornado, a frecuentar os ámbitos da esquerda da Illa de Arousa, naquela época que era moi activa, non? Lamentablemente, todos sabemos o que pasou no 36, esas ideas que traía dese país tan moderno naquela época o levaron, cando o foron a avisar que estaba sendo perseguido para asesinalo, pois como que o colleu con moita incredulidade, é dicir, non creía que por que me van a matar a min, que fixen eu de malo. Lamentablemente o colleron o asesinar, entonces o resultado está aquí, en esa fosa. Non me quero estender máis, quería que coñeceredes un pouquiño a historia deste home, da miña familia, e agradecervos unha vez máis este acto, e nada máis, darvos gracias a todos por este acto.